Ola, bo día a todos. 10º instrumento. E para celebrar este número tan redondo, sabedes, teño un instrumento moi representativo da música galega, polo histórico, xa na Edade Media, no Pórtico da Gloria en Santiago de Compostela, ali está un organistrum que é unha zanfona tocada entre dous, e tamén no ámbito popular foi un instrumento que usaron os músicos ambulantes. Estuvo a piques de desaparecer en Galicia, pero persoas como Faustino Santalices e demais lograron recuperarlo no século XX para todos nós, e agora en Galicia é un instrumento moi usado que se ensina en varios sitios e que usan moitos grupos. Pois eu tamén tuve o capricho, digamos, fai uns anos de aprender zanfona, e gracias ao meu mestre Anxo Pintos e ao pai da criatura, o artesán Saime Rivas, pois tedes aquí esta maravilla de zanfona que representa todo. Pois moi ben, a zanfona ten esas dúas vertentes, medieval e popular. Por exemplo, unha cantiga de Santa María, medieval, Alfonso X, o rei sabio, certo? Era sabio, era o rei de Castela, pero compuso as cantigas en galego, porque era sabio. E despois temos a vertente popular. Este velillo que me descantando dos famosos dos da Zoracelo, mas por agora vai ser o derrando todo que nadie quedó. Todas estas cosas contaron a mí y en toda feira de Porto Madrid, como otras cosillas que vos contaré, se falsas ou certas, el non pudo ser. Pois moi ben, queda presentado o 10º instrumento, esta maravillosa zanfona, que se toca, sabedes, en Francia, o sitio onde máis se toca, porque nunca se deixou de usala, Viola de Orbiz, chamase por ali, de roda, porque esta é unha roda que vai friccionando as cordas, 3 cordas cantantes e 2 bordóns, e nada máis. Aconsellarvos que escoitedes o gran Faustino Santalices, aquí tedes o LP que se editou no ano 70, que marcou unha recuperación moi popular desta música e deste son. E nada máis. Bo día e lembrade, todos na casa, que falta menos.